instantes falaremosles dunha oportunidade de traballo que xorde tralo acordo acadado polos concellos de Padrón, Dodro e Rois para mancomunar os servizos de emerxencias. E tamén falaremos dun fármaco creado por un científico vigués que supón un fío de esperanza para os afectados por acondroplasia. Estaremos en directo en Ourense, onde se celebran por todo alto unha das festas máis populares, o San Martiño. 17.000 veciños beneficiaránse do servizo mancomunado de emerxencias nos concellos de Padrón, Dodro e Rois. Ata agora os voluntarios atendían uns 500 casos ao ano. O convenio entre as tres entidades locais vai crear 10 postos de traballo. 24 horas despois de acordaren mancomunar as emerxencias, os alcaldes de Padrón, Dodro e Rois volveronse xuntar para falar da xestión deste servizo. Dentro duns días comezará a selección de persoal. Créanse 10 postos de traballo. Vamos a dispoñer de 10 personas traballando as 24 horas en turnos de 8 horas para o proxecto piloto de Protección Civil e Emerxencias. Nos estábamos traballando cunha agrupación na que únicamente un estaba percibindo o salario. Esta era a única posibilidade de que Dodro realmente tivera un servicio que teñen moitos outros concellos de maior tamaño, e ahora mismo había servicios que cubrían a protección, que pode cubrir Protección Civil o grupo de emerxencias, que estábamos pagando. Ata o momento, os voluntarios encargábanse da maior parte do traballo, atendían alrededor dunhas 500 emerxencias ao ano. A voluntariedade sabemos que a veces está reñida co propio traballo. E a veces hai unha emergencia, pois salir, unha persona está traballando é difícil. En este caso é profesionalizar pois uns servicios. A xestión común dos servizos de emerxencias nos tres concellos coruñeses nace como un proxecto piloto para 3 meses. A Xunta achega uns 53.000 euros. Nos encargamos de aportar todos os materiais, a base, e coordinar a xente, a todo este equipo. Os rexedores confían en que a xestión integrada das emerxencias teña continuidade no tempo. Estudian a máis a recollida de lixo conxunta e a creación dunha policía local única.